Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas, aquí en Ribadumia. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe analizaremos a política municipal desde do Concello de Meis, aquí moi peretiño de nós, casi limítrofe, desde o punto de vista do portavoz do Bloque Nacionalista Galego neste Concello, que goberna o Partido Socialista con maioría absoluta. Estará connosco tamén o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, pero no Concello de Ribeira, que perdeu a alcaldía tripartita alá polo mes de outubro do ano pasado mediante moción de censura e que goberna o Partido Popular. Vamos a ver que balance nos fai destos 5 meses de Mariola, da alcaldesa, o portavoz Luís Pérez do Bloque Nacionalista Galego. E abrimos este turno de intervencións e de análisis para falar dunha entidade financiera moi singular que temos en Galicia, que, aínda que unha entidade financiera, funciona cunha forma xurídica que é a cooperativa de crédito e que é a única que temos aquí en Galicia, que este ano fai 60 anos de vida, que é máis nova, eu creo que é máis nova que o invitado que temos, que é o presidente Manuel Varela, presidente de Caixa Rural de Galicia, esa que ten a espiguiña de trigo dourada, non? Está maduriña a espiguiña. Efectivamente. Don Manuel, moi boa noite, benvido, un placer para nós que se acerque porque a capitalidade da Caixa está en Lugo, que é onde naceu, non? Efectivamente. Bueno, boa noite. Boa noite, benvido, moitas gracias. Encantado de estar aquí, gracias por darme a oportunidade de dirixirme a todos os seus televidentes. Nada, pois a súa disposición para falar do que queira, pero se quere de Caixa Rural, encantado. Ese foi o motivo principal, ainda que logo isto nos levará, pero bueno. Pero para abrir boca un pouquiño e utilizar un lenguaxe que nos entenda a veciñanza, sí. Bueno, é unha entidade bancaria, pero forma cooperativa de crédito. Que ven sendo Caixa Rural de Galicia? Bueno, é unha entidade financeira, como calquer outra, que ofrece os mesmos servicios que calquer banco, que pasa que é unha entidade ligada a Galicia, pois, tristemente é a única con capital enteiramente galego, que ten un obxectivo claro e é estar ao lado da xente de Galicia que emprende, que ten un proxecto de vida e que necesita da Caixa para guardar os seus aforros ou para comprar a súa casa ou para crear a súa empresa, etc. Pero nace con fins fabulosos. Estamos falando do ano 1966, cando nace en Lugo, e nace por unha necesidade que necesita o sector primario, non? Efectivamente. É dicir, aí se reúne unha serie de veciños, algúns con algo máis de poder económico e outros con un pouquiño de menos, e dicen, como facemos para axudarnos entre nós, non? Efectivamente, bueno, nace cunha clara vocación cara ao sector primario, porque o sector primario ten unha necesidade de modernización, de expansión en Galicia, e aí, lógicamente, para poder modernizarse, para poder mecanizarse, necesita financiación. E era difícil acceder á financiación nese momento. Entón, son unha serie de gandeiros, de labregos, de xente de Galicia, unha que tiña posibilidades económicas e outra que as necesitaba, xuntáronse e, bueno, pois, así naceu Caixa Rural. Claro, e nace xa con ese espírito de cooperativa, e as cooperativas en Galicia teñen un papel trascendental no desenvolvemento económico, social, familiar, de progreso. Non se entendería este país, chamado país ou comunidade autónoma, non se entendería sin o cooperativismo, non? En todos os eidos, pero principalmente nos sectores primarios. Son importantes, as cooperativas son importantísimas en Galicia, importantísimas. Pero, sobre todo, o sector primario non se entende sin o mundo cooperativo. Claro. E ademais, sin unhas cooperativas fortes. Agora, nos últimos anos, houve unha serie de reconversión do sector. Efectivamente, creo que cada vez temos cooperativas máis fortes e o sector primario será tamén cada vez máis forte. É un sector xa competitivo,
eu creo que ten un gran futuro, pese a que é difícil encontrar talento e personas, rapaces novos que continúen no sector. Pero eu son positivo, eu creo estou esperanzado en que vai ter un gran futuro. Ademais, é un dos sectores que máis innovación ten, porque cada produto, cada cousiña, cada tomate, cada pimento, digamos que cada espiga de millo, non? É dicir, ou cada pataca, ou cada fava que sale, cada proceso de carne. Podemos pensar nas grandes cooperativas ou na cooperativa máis potente ou das máis potentes de España, como pode ser Coren, pero que é capaz de chegar a facer, non? Podemos falar aquí das cooperativas do viño ou das cooperativas de horta que temos aquí ao lado, que son as que puxeron e manteñen, digamos que, pois, por decirlo de algún xeito, por se algún televidente está despistado, pois o sector de Rías Baixas, do viño, non? É que as cooperativas son empresas para as persoas. A forza, non? Diferencianse moito dunha empresa mercantil. Necesitanse as dúas, eu son ademais partidario de que haxa de todo, pero está claro que teña unha función especial. As cooperativas, por exemplo, nós na Caixa Rural Galega, o noso principal obxectivo non é ganar cartos. Eso ten que explicarlo, É que é verdad. O principal obxectivo de Caixa Rural é que os nosos socios teñan o mellor servicio posible pagando o menos posible. É evidente que temos que ter uns beneficios, porque ao final é unha empresa, hai que facer investimentos, a xente que traballa na Caixa, que é o noso mellor activo, quere cobrar lóxicamente, e hai que pagar a luz, hai unha serie de gastos que lóxicamente hai que ter uns beneficios, pero non é o principal obxectivo. Vostedes, que ademais está indo moi ben, o ano 23, o ano 24, non sei se no 25, que non teño os datos, pero que agora os pode aportar vostede, con os beneficios importantes, con 48 oficinas, que tamén quero que nos fale das oficinas, e ademais que nos fale das oficinas que, digamos que están nos sitios máis pequenos ou onde naceron e non se cambiaron, non se pecharon, non? Temos unha gran diferencia co resto da banca neste sentido. No ano 2008 había en España 40.000 oficinas bancarias. Ahora mesmo apenas chegan a 20.000. É dicir, 20.000 perderonse a mitad das. Pero onde se perderon? Perderonse precisamente na zona rural, na zona onde hai máis xente maior, onde hai máis xente que é menos digital. A Caixa Rural Galega nunca cerrou unha oficina. Pois mira que viñeron duras, Viñeron duras, efectivamente. Pasamos por momentos, pasamos a crisis, eu non recordo, xa teño os meus anos, non recordo unha crisis tan profunda, unha crisis financiera tan profunda como a do 2008. Pero fomos capaces de superala. Fomos capaces de superala porque sempre fomos prudentes e sempre fomos especialmente solventes. E entonces, cando veñen maldadas, esta solvencia axúdanos a pasar o barco. En fin, non cerramos nunca unha oficina porque creemos que o socio que está na montaña ten os mesmos direitos que o socio que está na cidade. Evidentemente, seguramente habrá potenciales socios noutros lugares que quixeran que abríramos. Eso sí que seguramente non podemos abrilo, pero sí queremos manter as que temos mentras económicamente poidamos sostelo e de momento somos capaces de facelo. Eso é, digamos que a única maneira de que as aldeas e os povos pequenos, sexan na montaña ou nos valles, onde hai moi pouca poboación, se poida ter, se poida manter, se poida evolucionar, se poida desenvolver, ten que ter servicios. E se
non hai internet, se non hai servicio de banca, se non hai servicios médicos próximos, non todos temos que ter un hospital na aldea, pero temos que ter acceso, non? E na banca o mismo, non temos que ter unha banca en cada casa, pero temos que ter un acceso ao banco e ter con quen falar. Non falar coa máquina, non falar con ou non facer eu a xestión desde a casa, non? E iso, me gustaría que abondara neso porque ten moitísima importancia. E logo, hai unha cousa e é que os beneficios non van aos socios, digamos que... Os beneficios... Como revirten á sociedade? Sí. En formación, en convenios, en axudas, en desembolsamentos. Como lle decía, o noso principal objetivo non son beneficios, pero finalmente temos beneficios. O ano 2024 temos uns beneficios netos de 32 millóns de euros en números redondos. O 2025 acabamos de cerralo prácticamente tamén en cifras moi parecidas. Nos nunca, eu levo 20 e tantos anos no Consello, nunca se repartiron beneficios. Por lei, por os nosos estatutos, obligan xa aquí o 80% destes beneficios vayan a un fondo obligatorio. Por lei o 10% vai a un fondo de educación e o resto, o 10%, que ese sí que sería repartible, todos os anos sistemáticamente a Asamblea ven decidindo deixalos tamén dentro da cooperativa para aumentar a solvencia. Este é o que vimos facendo. Preguntábame antes sobre o noso compromiso, o noso... Bueno, nós somos unha entidade arraigada no territorio. Moitas veces as oficinas son puntos de encontro. Claro. A confianza, o saber a vida, claro. O poder falar con Manolo, con Juan, con Pepe. Cantidad de veces os nosos empregados, que como lle decía son o noso mellor activo que ten a Caixa, cando un socio entra pola porta, sabe que quere, sabe que necesita, seguramente, o que estou seguro é que un móvil non lle van vender, senón que o van escoitar, vanlle preguntar que necesita e darlle aquilo que necesita, non o que o banco, a Caixa, querría que el pedira. Esa é a gran diferencia. Que pasa que me pode levar a outros derroteiros, pero sempre no mundo empresarial sempre se botou de menos que Galicia non tovera precisamente unha banca forte galega que apostara polo país e que esta cooperativa sexa un exemplo, lóxicamente é un orgullo para Galicia e que ás veces pasa desapercibido, incluso para os medios informativos nos cales me incluyo, que pasa un pouco desapercibido de que Caixa Rural, porque claro, como isto engloban, ustedes prestan os servicios dentro de un conxunto de caixas para convertirse nunha gran entidade financiera a nivel nacional e poder dar un montón de servicios como calquer outro banco grande, non? Hombre, somos un grupo de 30 caixas rurais, todas independientes, pero si compartimos, por exemplo, unha empresa de seguros, RGA, compartimos unha empresa informática, non somos os propietarios da empresa, pero digamos que os servicios pagámonos entre todos. Temos un banco tamén, entre o grupo, estamos falando, en todo caso, de 6 millóns, casi 6 millóns e medio de clientes, 10.000 empleados, prácticamente 2.400 oficinas, máis de 3.000 caixeiros automáticos, etc. Bueno, falamos en Galicia, en España, o mundo cooperativo, as cooperativas de crédito teñen unha cuota de mercado en torno ao 10%, pero
se se fixan os datos, todos os anos crecendo de forma prudente, eso sí, pero todos os anos as cooperativas de crédito teñen un pouquiño máis de cuota de mercado. Non chegamos, lóxicamente, a Europa. En Europa son moito máis importantes. A media en Europa está cerca do 25%, entre o 20 ou 25%, depende de cada país. De cada país. En Francia moito máis, por exemplo, Francia debe ser en torno ao 60% de cuota de mercado, en Alemania un 30 ou 30 e pico por cento. Es decir, estamos falando de que en Europa as cooperativas de crédito son moi importantes. En España cada vez son máis importantes. Claro, porque os grandes bancos cada vez nos sentimos un poquinho menos importantes e nos sentimos menos atendidos, por moito que se coñezamos o director, non? É dicir, cada vez a relación é máis fría, a relación é máis online, a relación é faino ti, a relación é mándame, a relación é... Bueno, e ustedes fan eso desde a proximidade, desde a cercanía, desde coñecendo a cada cliente e o trato personalizado no pueblo pequeno, casi na aldea, por decirlo de algún xeito, sí. E logo prestan o resto dos servicios, porque isto sí que me gustaría que quedara ben claro. Quero dicir, calquer comercio que sea cliente de Caixa Rural funciona co seu TPV e paga con móvil como calquer outro. O do móvil e o Bizum é un pouquiño... Non. Nos gastamos en tecnoloxía, invertimos constantemente en tecnoloxía. E temos... un cliente utiliza unha tarxeta aquí ou en Buenos Aires igual que calquera outro banco. Donde queira. Damos o mesmo servicio que calquer entidade financiera. Exactamente o mesmo. Temos, como lle digo, unha inversión grande. Nos somos donos dunha empresa tecnolóxica, RSI, que é a que nos proporciona todo o sistema informático, que ten máis de 1000 empregados. É dicir, prácticamente todos os empregados son enxeñeiros ou matemáticos, claro. Xente moi preparada que nos proporciona con toda seguridade unha ferramenta digital moi potente e, sobre todo, que sea áxil e segura, é o que buscamos. Sobre todo, seguridade, porque a miña responsabilidade é inmensa cando un cliente, un socio, deposita todo o seu esforzo de unha vida na Caixa, entonces teño que asegurarme de que isto é infinitamente seguro. Defíname de maneira moi sinxela o perfil dos socios de Caixa Rural e dos socios de Caixa Rural. O socio é o dono, primeiro é o dono da Caixa. Claro, porque falamos dunha cooperativa e claro, son máis de 22.000 socios en este momento en Galicia, o sea, en Galicia. Sí. Pero ao mesmo tempo tamén son clientes. Pero teñen unha participación pequena. Sí, para ser socio tuveron que coller unha participación de 60 euros. O sea, con 60 euros son socios. Cada un ten un voto, é dicir, todos teñen o mesmo voto, independientemente de que teñan 1 millón de euros en depósitos ou 1.000 euros. Todo o mundo, en ese aspecto, todos somos iguais, todos temos a mesma voz e o mesmo voto. Así son os socios, despois como cliente pode... Sí, as súas necesidades e a súa vida e a súa dimensión empresarial ou particular, non? Efectivamente. Bueno, e decía eu antes que creo que nos queda por definir 48 oficiñas, cantos empleados hai? Casi 49, porque vamos a abrir un en Carballo probablemente no mes que ven. 49, xa casi 49, 48,99 en Carballo, que ademais nos queda moi pretiño de aquí de Santiago, e aínda que nós non chegamos alá, pero sí casi ás beiras de Carballo, e desas 40 casi 9, a maioría está na provincia de Lugo, porque é onde naceu, non? A maioría, bueno, sí, máis da mitad están na provincia de Lugo, repartida. Prácticamente a mitad están na provincia de Lugo, porque Caixa Rural Galega naceu sendo Caixa Rural de Lugo,
antes había caixas rurales en todas as Sí, provincias, sí. foronse perdendo coa crisis dos 80, perderonse todas, quedou Caixa Rural de Lugo. E no ano 98, creo que foi no 98, tomou a decisión de deixar o nome de Lugo, a tomar o nome de Galega e abrirse a todo Galicia. E entonces foronse abrindo oficinas ao longo de todo Galicia. Hoxe temos en Coruña, en Pontevedra, en Vigo, en Vilagarcía, en Cambados, en Santiago. Bueno, para a nosa audiencia sí que son esas. Santiago, Vilagarcía, Cambados, Pontevedra e Vigo. Sí. E me gustaría que antes falábamos un pouquiño, pero reforzar o concepto de que os valores, os objetivos, o espírito no que nace alá no ano 66, é dicir, 1966 fai 60 anos, este ano é un ano importante porque cúmprese unha década máis, a cooperación, a axuda mutua e o desenvolvemento de Galicia. E iso se mantén durante 60 anos. Eso se mantén. E cada vez con máis, entendo que con máis forza, non? Sí. Porque é o que ademais necesitamos en Galicia. Non cabe duda, os valores cooperativos siguen presentes, seguimos manténdolos e esperamos mantelos durante moitos máis anos. O primeiro objetivo noso é a solvencia, ser solventes. Nos en este momento, a partir da crise do 2008, o regulador exigiu moita máis solvencia. Nos en este momento temos prácticamente o doble de solvencia que nos exige o regulador. Para nós é un objetivo clave e un orgullo porque queremos estar tranquilos, queremos que os nosos socios teñan seguros donde están, e logo despois tamén queremos reforzar a presencia por Galicia, chegar aos distintos povos, decir, a min gustaríame chegar a Ribeira, gustaríame chegar a Sanxenxo, gustaríame chegar a Boiro, gustaríame chegar a Noia. Témolo presente, témolo como obxectivo, pero a modiño, non? Sempre tivemos tamén unha cousa clara. É dicir, non podemos facer nunca nada que poña en peligro o que está feito. Abrir unha oficina ten un coste, ten un tempo hasta facela rendible, e entón, nos vimos abrindo 2, 3 oficinas todos os anos, e así seguiremos. Fálenos dos eixos estratégicos para Galicia de Caixa Rural. De que xeito, a través de que convenios, a través de que fundacións impulsan, digamos, que o desenvolvemento en Galicia? Teñen algún proxecto que lle vin por aí, pois os saberes do monte, un proxecto sobre a bioeconomía ou digamos que o fomento do coñecemento e investigación a través de Tomás Notario Vacas, que crean aí unha fundación tamén con Juana de Vega. Todo isto, por donde digamos que tratan de esos investimentos, esos beneficios, volcalos no coñecemento. Estes beneficios que son froito do traballo que fan os nosos socios con nós, tratamos de reinvertilos tamén outra vez na sociedade. Entón, temos convenios coa universidade, financiamos diversos programas de investigación. Fala da universidade non só de Santiago, sino de Santiago, de Vigo, sí, temos Lugo e tal. Sí, de feito en este momento estamos financiando unhas becas para unha alumna de Pontevedra, para unha alumna de Noia en concreto. Unha está en Oxford, outra está en París, temos outro en Milán, outro en Lisboa. É dicir, que financiamos diversas apoio becas. Apoio a investigación, innovación. Efectivamente. E logo despois acabamos de firmar un convenio coa Fundación Juana de Vega para unha serie de proxectos. Un deles é precisamente aquí no monte no Rosal, en Noia. Olla Rosal, sí. Para entendernos, pois unha das líneas do
do proxecto pois é o pastoreo extensivo, é dicir, coa intención de atacar ou de prevenir os lumes que tanto dano están facendo moitas veces. E que o monte teña máis valor. É o que o monte teña, efectivamente, darlle valor. Bueno, claro. Este é un dos proxectos que acabamos de firmar. Temos outros dentro da Fundación Tomás Notario Vacas e Caixa Rural Galega. Financiamos, apoyamos a cultura, apoyamos o deporte, apoyamos calquer iniciación ou actividade que a sociedade nos propoña e que podamos facelo, aí estamos, seguro. Claro. E nos sectores nos que prestan servicios, os sectores ou subsectores, quero dicir, aí están todos. Eu creo que o dixo antes, pero por si acaso. Podemos ter o leite, podemos ter o gandeiro, para que se dé unha idea, vou dar uns datos. Como lle digo, nacemos con unha clara vocación hacia cara ao sector primario. Hoxe non é o sector que máis pesa na Caixa, pesa en torno a un 15%. O que máis pesa hoxe é particulares, sobre todo hipotecas, préstamos ao consumo, etc. E o resto son pymes, temos algo de grandes empresas, pero pouco, o resto son especialmente pymes e autónomos. E dentro das pymes están máis as productivas, quero decir, leite, gando, carne, ovos ou tal, ou estarían tamén as de transformación de... Temos de todo. Sí, temos... Innovación de instalacións, mellora... Depende da zona. Xa, por exemplo, a oficina de Vigo. Sí. Un dos sectores importantes que ten é o mar. Claro, bueno, é que o mar e os coches e o turismo... Claro. Por exemplo, a oficina de Pontevedra pesa moitísimo o sector inmobiliario. Depende depende da oficina, pero si estamos en todos os sectores. Claro. Bueno, e por que se nos vai o tempo tan depresa? O tempo, cando un está cómodo, vai ser rápido, A verdad que sí, a verdad que a cantidad de cousas. E vamos a ver, e desde Galicia, desde, ademais, a serenidade que vostede mostra e que eso me atrae moito e a valoro moitísimo, os desafíos que ten o mundo, os cambios que ten o mundo, sin pararnos moito, non? Pero estas voltas e os cambios tan acelerados que estamos tendo nos últimos anos, como nos enfrentamos, como se enfrentan vostedes a estos retos? Para ser sincero, como podemos. Pero con tecnoloxía, con cabeciña e con forza. En primeiro lugar, con sentido común. A tecnoloxía sin medo. Cos pés na terra. Claro. Vivimos nun mundo que sin tecnoloxía non podemos existir. Por lo tanto, para nós é clave e é importantísima a tecnoloxía. Por eso temos unha empresa de máis de 1000 empregados. O sea, non é por capricho, senón é porque para nós é algo clave, algo moi importante. E logo despois, xa lle digo, cos pés na terra, con tranquilidade, con prudencia, eu estou convencido de que Galicia ten grandes posibilidades. Galicia, primeiro, ten un sector primario competitivo, que está sendo realmente competitivo, ten unhas empresas exportadoras moi importantes, e logo despois ten un talento na súa xente que temos que aproveitar. Caixa Rural Galega, con toda a seguridade, cando haxa unha persoa en Galicia que queira emprender, que queira traballar por esta terra, vai nos ter sempre a carón del cando nos necesite, con toda a seguridade. Somos Galicia calidade por algo. Efectivamente. Nos produtos
na xente, na forma de ser, na forma de vivir. Don Manuel, foise noso tempo, señor Varela, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira, ou do que eu non lle preguntei ou do que nos deu tempo a falar nesta charla pequena, que lle agradezco moito que haya vindo. Pois, se me permite dirixirme a todos os seus televidentes, en primeiro lugar, darlle as gracias pola invitación, por poder acercar un pouco máis a toda esta xente das Rías Baixas a Caixa Rural Galega, que saiban que Caixa Rural Galega é unha cooperativa de crédito, pero é unha cooperativa de persoas que está coa xente, que o único que pretende é que os galegos cada vez vivan un pouco mellor. Se nós somos capaces de axudar a que cada vez vivan un pouco mellor, xa nos damos por satisfeitos. Moitísimas gracias. Foi un placer, de verdade. Igualmente. É unha honra. Volveremos cando poida, ainda que queda algo de camiño polo medio, pero volveremos cando poidamos a darlle unha volta a este mundo tan apasionante, tan importante e que tanto papel xogan as cooperativas de todos os eidos e que haxa unha cooperativa financeira galega. Todos deberíamos aprender un pouco máis das cooperativas, porque as cooperativas nacen do diálogo, e dialogando chegaron a acordos. Que pena que vexamos tantos casos de xente que non é capaz de chegar a acordos falando. Pero porque lle vai mellor así, porque teñen intereses en non chegar a acordo. Pode ser que sí. Usted xa sabe que dous non chegan a acordo se un non quere. Efectivamente, pode ser que sí. Don Manuel, un placer. O que pasa é que aquí na televisión temos un tema que é unha lei máxima que é o do tempo. Efectivamente. De verdad que lle agradecemos moitísimo que haya estado hoxe connosco. Espero que haya sido de enorme interés para os telespectadores, porque para min o foi. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias. Moitos éxitos. Pois hasta cando queirades. Nada, pues gracias, repito, por la invitación. Os éxitos de Caixa Rural serán os éxitos de Galicia. Que así sexa. Moi ben. Moitísimas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos nun instantiño e recibimos a Luís Pérez, portavoz do portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ribeira, exalcalde hasta o pasado mes de outubro do ano pasado. Non o perdan, sea dentro un instantiño, hasta ahora mismo.